A secretaria xeral do Sindicato Labrego Galego, Isabel Vilalba Seivane, atópase esta semana en Bruxelas para participar en diversos eventos centrados na análise do sector lácteo europeo e as súas perspectivas de futuro a partir do ano 2015, cando se suprima o actual sistema de cotas. Onte, 24 de setembro, Isabel Vilalba participou na conferencia O sector lácteo da Unión Europea, Desenvolvemento despois do 2015, organizada pola Comisión de Agricultura e Desenvolvemento Rural. Nesta conferencia estiveron o comisario de Agricultura, Dacia Enciolos, e varios expertos que analizaron de que xeito afectará a supresión dos controis na produción leiteira comunitaria a partir do 2015. Segundo adiantou a secretaria xeral do Sindicato Labrego Galego, o comisario de Agricultura recoñeceu na súa intervención que o final do sistema de cotas traerá un incremento da produción que podría ocasionar graves desaxustes entre a oferta e a demanda, ademais da volatilidade dos prezos coa posible desaparición da produción leiteira en amplas zonas rurais de Europa, onde este sector é o principal motor económico e de xeración de emprego, tal e como ten denunciado reiteradamente a Coordinadora Europea de Vía Campesina, da que forma parte o Sindicato Labrego. Pola súa banda, Isabel Vilalba expresou a oposición do SLG á supresión do sistema de cotas sen articular ningún outro mecanismo de control da produción. Un informe da Coordinadora de Organizacións Agrarias e Gandeiras incide no mesmo. A supresión do sistema de cotas provocará un aumento da produción da leite na Unión Europea do 5% e unha reducción dos prezos do 10%, porcentaxes que na nosa comunidade serían superiores. Diante destas previsións, Isabel Vilalba Seivane defendeu medidas efectivas que eviten prezos ruinosos e a desaparición de máis explotacións.